Imos ca información deportiva. A Liga Galega de Traiñeiras recala en Cabo da Cruz con 3 citas. O sábado arranca coa Liga B e o domingo será a quenda das bandeiras da Liga A e da feminina. O Remo protagonizará o calendario deportivo na comarca esta fin de semana. O Porto de Cabo de Cruz albergará unha dobre xornada da Liga Galega de Traiñeiras e todas as categorías competirán en formato liña nas augas que bañan o Peirao. A competición arrancará o sábado coa Liga B, na que estará en xogo a 12ª bandeira marina Cabo de Cruz, concello de Boiro. Ás 17:00 dará comezo a Liga B masculina, sendo esta a 12ª bandeira marina Cabo de Cruz, concello de Boiro. A regata constará de 2 quendas a 4 boias, unha primeira quenda de 3 traiñeiras e unha segunda quenda de 4 traiñeiras, con un percorrido total de 5.556 metros a realizar en 4 longos e 3 ciabogas. O domingo arrancará coa disputa da 7ª bandeira de traineiras feminina rianxeira para rematar coa 36ª bandeira concello de Boiro da Liga A, coincidindo coa saltación do mexillón de Cabo de Cruz. No caso da Liga Femenina, esta dará comenzo ás 11:30 da mañán, sendo a 7ª bandeira femenina rianxeira. Esta constará de 2 quendas, como a 4 boias, con 4 traiñeiras cada unha das quendas, ca novidade de que este ano realizaránse 2 longos, cun total de 2.778 metros e unha sola e única ciaboga, como cambio normativo que se fixo este ano na Liga Femenina da LGT. Unha vez rematada a Liga Femenina, pasaremos á regata da Liga Masculina, que dará comenzo ás 12:00, sendo a 36 bandeira concello de Boiro. Esta constará de 2 quendas de 5 boias, con 5 traiñeiras cada unha das quendas, é outra novidade. Cun percorrido de 5.556 metros a realizar en 4 longos e 3 ciabogas. Dieste agradeceu o apoio constante do Concello de Boiro, de Gealsa e a estreita colaboración co Náutico Marina Cabo de Cruz. Non vos podo dicir moito máis que estou contentísimo, o Náutico vai ben, a colaboración co Club de Remo é excelente e agradecer tamén ao Concello porque é o centro que nos une. A directora de Relacións Institucionais de Gealsa, Margarita Hermo, felicitou o Club de Remo de Cabo da Cruz pola campaña que está a facer, firmando boas regatas nas ligas B e F e un paso título na Liga A. Vai a ser unha fin de semana de remo, vai a ser unha fin de semana tamén da festa do Mexillón, como ben decía Ramón, e estou segura de que pasarán unhas xornadas magníficas. Como empresa vinculada ao mar, levamos moitos anos patrocinando o Club de Remo, eu creo que non tantos como a historia do club, pero xa máis de 30 anos, e estamos felices de acompañalos tanto nas vitorias como nos momentos máis complicados, porque non se trata só de ganar, se trata de transmitir valores como é o esforzo, o traballo en equipo e de axudar a crear unha comunidade máis sana e, por suposto, que os nenos e nenas sexan felices mentre practican un deporte. Felicitou ao Náutico e ao Concello polas colaboracións e o apoio ao remo local, ademais de invitar a veciños e visitantes a acudir esta fin de semana a Cabo para animar os 3 equipos que compiten na Liga Galega de Traiñeiras. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, felicitou ao club pola gran temporada que está a facer, xa que os vermellos poden proclamarse esta fin de semana campións da Liga A. Caldi moito da trayectoria que están tendo este verano na competición. Un pasiño máis para acadar ese objetivo que é o ascenso, xogar os play-off, participar nos play-off para o posible ascenso a Euskolabel, pero bueno, aínda que parezca sinxelo, ten un traballo detrás moi difícil e moi complicado, por iso lle quero transmitir a enhoraboa a todo o equipo, a todo o club, por ese traballo que están a realizar, e animar a veciñanza este fin de semana, o sábado por a tarde e o domingo desde as 10 da mañán, desde ben cedo xa, a que se acerquen ao Peirao de Cabo de Cruz para disfrutar dun día de deporte e de gastronomía tamén. Coa saltación do Mexillón, dobre cita esta fin de semana en Cabo de Cruz co remo e a gastronomía.